Valuria, o fogar das renegadas. Acabas de entrar en Valuria, o teu espazo irreverente para cuestionar a realidade desde o humor e a rebeldía. Se tes unha mente crítica que pon en dúbida o establecido, este é o teu espazo. Eu son Laura Veiga Eu son Sergio Casal. e aquí comeza Valuria, o fogar das renegadas. Un espazo de Obradoiro Digital Galego e Twitch en galego. Estades de sorte! 2 semanas, 2 directos. Valuria on fire. Non vos acostumedes porque non é habitual, vale? Pero imos aproveitar. Ademais, hoxe temos un programa hipervaluro. Pero, primeiro de todo, la educación. Laura, como estás? Que tal? Con ganas? Eu ben, o programa se está poñendo un pouco raro. Ainda non, pero... Ai, que... Boa, non me acordaba de quitar a máscara desde a promoción deste programa. Bueno, que gusto. Respirar. Respirar. É que, bueno, nos poñemos aquí a facer o parvo e ni explicamos o que é Valuria, a verdad. Pero fai falta explicarlo a estas alturas. Non, eu creo que xa non fai falta, non? Xa temos unha cabeceira ben feita, xa explicamos moitas veces, xa todo o mundo que está aquí pertence a esta casta maldita de persoas, así que dámonos todos por valures, así que toca... A xente xa ten que ir sabendo. Efectivamente. Aquí non se pode vir sen estudar. Aquí vens estudado de casa e preparado xa para recibir. Moi bien. Se hai algo que ten que ver con Valuria, que ten que ver con ese espazo do que hoxe non imos falar, non imos explicar, e que se entrelaza aí cos fíos da existencia, é a morte. E hoxe imos falar diso. Imos falar de que significou para a nosa sociedade, como evolucionou nos últimos máis que séculos, anos, probablemente. Imos ter un programa moi especial nese sentido. Sí, a verdade é que eu teño ganas. Bueno, pues xa que tes tantas ganas, vas comezar respondendo a pregunta máis complicada que é ti teslle medo á morte? Eu diría que medo como tal non. O sea, prefiro estar viva, pero que me parece un bo punto de partida. Pero tampouco sinto que sexa como destas persoas que lle teñen medo a morrer ou que teñen como a necesidade de facer como un montón de cousas coa súa vida porque ven que está chegando o final ou Dios mío, e si me muero mañana. Ahora arregláchelo bastante ben, porque ao principio sonaba un pouco a nena que es mejor esto que morirse, ¿no? A ver, esa nena é un pouco o meu referente, sobre todo nos últimos meses, porque 2025 non está sendo moito o meu ano. Pero, sí. Sí, eu tengo miedo a muerte, vale. No, sí son un pouco esa nena, pero... Bueno, lanzamos tamén esa pregunta por aí para a xente que se vai incorporando ao chat. Moi boas noites a todas as persoas que estades por aquí, que vos iredes incorporando, e agora vou responder eu. Que eu penso que máis que a morte, eu ao que funlle perdendo un pouco medo. Teño bastante medo, pero funlle perdendo un pouquiño medo. Supoño que canto máis cerca está, pois sempre está máis cerca que onte. Dios mío, falas como Rajoy, como Rajoy. Pero é verdade, estou un pouco nun momento memento mori, pero é verdade que ao descoñecido, en certa maneira, sí que lle temo un pouco. Entón, como non quero que todo isto relacionado coa morte, demais, este no ámbito das sombras do descoñecido, pois vou vos presentar a persoa que nos vai acompañar hoxe, porque nos vai acompañar unha persona e vai nos axudar a darlle un pouco de luz e alegría a este tema tan escuro. Así que demos unha forte benvida e cálida aperta a Neva. Hola, moitas grazas por convidarme. Non teño moi claro se me convidades por aínda non morte, porque pensades que estou medio morte. Como és unha persona que está viva, pois nada, veña. É un requisito importante. Sí. Boa, iba a empezar a preguntar, pero non sería... Seguro que hai algún stream por aí con xente morta, pero bueno, igual debería meterse por aí.
está un pouco xustificado o síndrome de impostore, non? Quero dicir, non estou morte, entón, ata que punto teño eu dereito para falar destas cousas? Sí. E o típico de, tes fillos, no? Pues entón non podes opinar. Claro. Está morto, no? Pues, que faz aquí opinando? Que faz aquí? Bueno, como sabes, aquí, pois, pouco dicimos da xente que nos ven visitar, vale? Normalmente entra a persoa que temos aí convidada e casi ni decimos ni que fai, ni nada, pasanos sempre, pero isto ten unha razón, e é que a xente que entra en Valuria, ti é como se vas a un pueblo, vale? Ou vas a unha casa dunha persona. Cando chegas e entras pola porta, ti tes que presentarte, tes que decir quen és. E tes que responder un pouco cando entres en Valuria neste consello de sabios. Tes que dar aí as razóns. Entonces, imos che deixar facer unha breve promoción de tu persona, do que estás facendo últimamente e demais, e despois vas ter que responder á pregunta inicial que se fai a todo o mundo. Así que deixamoste un pequeno espazo e despois tocará contestar. Pois eu son neumático en redes e basicamente fago cousas en redes, fago cousas en libros, non teño moi claro o que fago, pero vou facendo cousiñas. Agora mesmo o proxecto co que estou é un Té con Né, que tedes por aquí a promoción, que basicamente é un podcast que fala precisamente de ritos de paso de diferentes culturas. Ritos de paso que poden ser alrededor da morte, que a verdade aínda non tratamos moito o tema da morte, excepto nun episodio que falamos concretamente de Irlanda, ritos de paso desde ritos de paso a adultez, ritos de paso con posesión de espíritus, un pouco con esa idea de que todo o mundo estamos un pouco transicionando e eu como persoa trans pois levo un pouco a conta da miña transición hormonal en base a falar de ritos de outras persoas porque todos en todas as culturas estamos transicionando e temos ritos para eses pasos. E por iso hoxe trouxen tamén un té aquí. Non sei se é suficiente promoción, non promoción. Suficiente. Promoción continua. Me encanta porque creo que todas estamos un pouco en plan non sei que fago, pero sigo facendo cousas. Sí, creo que é un pouco o mood xeral. E por ese, eu creo que un pouco tamén por ese podcast e por o teu xeito de comunicar sobre a ritos de pasaxe e demais, eras pois a persoa perfecta para estar aquí hoxe e imos dar comezo coa pregunta de rigor. Por que? Ainda que algunha vez xa seguro que te has contestado. Por que te consideras un Evalure? Por que debería estar ti aquí en Valuria? Pois primeiro porque veño para falar de morte sen estar morte, tamén porque veño para falar de ritos de pasaxe sen ser eu antropólogo nin nada diso, entón síndrome de impostore por 100, pero somos valures, entón vimos aquí a facelo. Moi bien. Pois contestada esta pregunta, imos facer un pouco máis de promoción, que aquí parece que temos promoción continua antes de entrar no tema. Espacio publicitario, porque non hai que esquecer que aquí hai atrás unha asociación que fai este podcast posible, que é a Asociación Obradoiro Digital Galego. Temos a Fran, unha vez máis, aí atrás, dando o callo neste stream. Moitas grazas, Fran. E imos ver o fantástico spot publicitario de a Codega, de Obradoiro Digital Galego, antes de empezar a falar da morte. Ei, queres atopar todo o contido en galego en liña dun xeito doado? Visita a web do Obradoiro Digital Galego, o fogar do contido en galego na rede. Centos de proxectos na túa lingua en formato podcast, canles de YouTube e Twitch, contas de Instagram e TikTok e mesmo blogs. Que non atopas a túa canle? Rexistra de balde no noso formulario en liña. E se queres formar parte de tan potente asociación de creación de contido en liña, podes te asociar premendo no botón Afíliate. Obradoiro Digital Galego, o fogar do contido en galego na rede. Bravo, grazas, Obradoiro Digital Galego. Xa sabedes, podes ir á súa web tamén para ver todo o que hai aí, todo o que vos din no spot. E imos co tema do día. Xa falamos dos ritos de pasaxe. Sabemos, temos spoiler, de que ti estiveches investigando sobre, en concreto, sobre a morte, xa comentaches, en Irlanda. Foi un programa bastante guai. E a min gustaríame comezar un pouco falando sobre eso. Non é porque non tiñamos ganas de traballar e xa de primeiras deixarche falar e darlle pa diante.
Pero un poquito así. Pero un poquito sí. Entonces, vamos con unha pregunta aí un pouco aí densa. E como pensas que era o concepto da morte en Irlanda e que diferencias ves que poda ter co concepto que hai na Galiza e como pues, foi evolucionando últimamente? Buf, isto dá para 50 Para horas. Para foca. Sí, Necesita. precisamente penso que a Galiza e a Irlanda nese sentido sí que teñen certa conexión, aínda que despois se falamos máis en profundidade, sí que fuxe un pouco desa conexión Galiza-Irlanda céltica que se fala sempre, pero basicamente eu, cando comecei a chegarme sobre todo os ritos de pasaxe, comecei a facelo a través da miña universidade en Irlanda, porque eu estudo unha carreira que é xestión cultural, e ao facer un Erasmus en Irlanda, pois tive unha oportunidade de especializarme un pouco en cousas que me interesaban, e ali, pois, unha das materias que estudei foi folclore irlandés, e ali reflexionamos moito alrededor pois, das tradicións en Irlanda, dos ritos de pasaxe en Irlanda, e dos ritos de pasaxe como concepto. Entón, nós cando estudamos en Irlanda, alrededor da morte, tamén a experiencia que teño de eu ir buscando, de ir investigando, é pois un concepto que obviamente foi evolucionando co paso do tempo, entón hai por aí algunha pregunta de en que época, eso tamén é moi rigoroso cando falamos dos ritos de pasaxe, pois saber se estamos falando no presente, se estamos falando no pasado, cambian moitas cousas, pero basicamente a concepción nun pasado bastante recente da morte en Irlanda era unha concepción que a nós nos pode chocar un pouco a día de hoxe, pero que basicamente era esta idea de que a morte era un acontecemento para a sociedade, para toda a comunidade. Era un espazo-tempo que estaba un pouco entre os dous mundos, entre o alén e o mundo de aquí, das persoas reais, e polo que a comunidade en conxunto tiña que transicionar. Entón, cando unha persoa morría na Irlanda, en este caso, pois eu falo de mortes non tráxicas, é dicir, mortes que dentro do que é unha morte podían ser esperadas, é dicir, unha morte dunha persoa que estivese enferma desde hai tempo, unha morte dunha persoa pois que xa tivese certa idade, o que acontecía era que se daba un velorio que tamén é un concepto que temos na Galiza, co que podemos ter certa familiaridade. Ese velorio servía para que a comunidade pois estivese co corpo dentro da casa da familia desa persoa que morrera, e por unha parte, pois, apoiase a esa familia, fixese comunidade, e por outra parte, acompañase a persoa morta nese transo para outro mundo. Porque isto é o que vemos nos momentos de morte, nos momentos de transición en xeral, que hai un momento que está aí como no medio, que hai como un cambio e a comunidade ten que aceptar ese cambio, ben sexa a nivel espiritual ou ben sexa a nivel propia comunidade, que hai que transicionar para entender como é esa realidade sen esa persoa. O curioso da concepción da morte en Irlanda, e isto é algo que se foi perdendo co tempo, e a día de hoxe se cadra xa non é tanto así, ou só en certas zonas, é que na Irlanda os velorios eran prácticamente como unha festa. Quero dicir, todo comezaba coa comunidade chegando á casa da persoa que morrera, e había certos protocolos que había que seguir, como por mantas por diante dos espellos ou pois seguir certas supersticións, pero é que o velorio en sí, a parte fundamental, comenzaba cando xa estaba toda a comunidade, xa houbera un pouco de espazo para o do, para o que os choros, bueno, recoñecer a perda, e algunhas persoas de entre esa reunión comezaban a lanzarse entre sí anaquiños de comida. Comezaba así como unha pequena guerra de comedor ou guerra medio lúdica que daba comezo a unha serie de xogos, unha serie de rituais que son máis próximos do que nós podemos pensar coa nosa mente contemporánea hoxe desde aquí a unha festa do que ao que nos ensinan moitas veces que é un funeral. Entón, por exemplo, moitas veces xogábase as cartas coa persoa difunta, outras veces atábanse as pernas da xente entre sí, facíanse xogos de imitación, é dicir, facíanse falsos funerais, falsos enterramentos dentro do propio velorio, e todo iso
que nos pode parecer tan extraños de cadra, realmente eran xeitos de lidiar coa morte, xeitos de xuntar a toda a comunidade para pois permitir que esa comunidade avanzase, ir un pouco xestionando esa perda. Na Galiza tamén tiñamos velorios moi parecidos. Ás veces isto achácase a esta idea de que tanto a xente na Irlanda como a xente galega somos celtas ou provimos dunha cultura común, pero realmente se estudamos un pouco os velorios dun xeito, non quero dicir cómico, pero menos serio do que consideramos serio segundo os nosos estándares, son algo que se dá en moitas culturas. Sí que é certo que en culturas como Irlanda sobreviviron máis no tempo porque é unha illa, está máis illada e é máis fácil que sobrevivan a este tipo de costumes. Na Galiza tamén temos velorios moi semellantes, é dicir, aquí tamén se registraron, por exemplo, xogos nos velorios ou prácticas nos velorios, como poden ser que as persoas ataban as pernas da xente que asistía entre sí para que ao moverse, pois caísen, fose como un momento tamén de romper a tensión e de xuntarse en comunidade. Tamén hai, por exemplo, recollidas prácticas na Galiza de unha persoa ficaba dormida e a esa persoa ataban a súa man a man da persoa morta para que cando despertase ou levantarse, pois de súpeto parecía que a persoa morta se movía. Entón hai toda unha serie de ideas alrededor da morte que temos hoxe como unha morte como un proceso moi duro, moi serio, que simplemente é unha traxedia e que tes que levar no íntimo, que realmente non hai tanto, non eran así nin na Irlanda nin na Galiza. Non sei se me estou a liar moito, se queredes dicir algo. No, eu o que ia dicir é que a min xusto me chama a atención como se fixo ese cambio tan rápido, porque eu sí que estiven lendo varios libros sobre eses rituais máis cómicos en velorios aquí na Galiza, pois moitas veces tamén lle quitaban os zapatos aos mortos, que como, pois eso, estás tocando o morto, e como que agora o asociamos moito ao tabú. Cando yo contaba as miñas amizades, en plan, jo, que curioso, non sei que, me dicían, jo, pero eso hai cantos anos foi eu? Pois igual nos 80, unos 70, o sea, non foi hai tantísimo, e aínda así, hoxe nos parece algo imposible ou algo que non se nos pasaría pola cabeza, e me chama moita atención como nun período tan curto de tempo se cambiou tanto. E eu creo que tamén vai cambiar cando morramos nós, o sea, cando nos toque morrer a nós, xa non digo xusto a xeración anterior, pero porque eu creo que o individualismo ou como vivimos o noso modo de vida actual está completamente desconectado de eso, e calquer enterro dunha persoa maior aquí no rural, é que, vamos, vas a calquer esquina, sabes que morreu, era fillo de tal, faise desde X días, algúns vélanse na casa e ten, vamos, moitísima tradición e, sobre todo, pues, eso de hai décadas que se vai acabar perdendo. Eu vin un xogo que se chama o Dedaliño, que lín sobre el, e resulta que era un xogo no que cada un dos mozos poñía unha prenda do morto, da persoa que estaba morto, que podía ser eso, pues, o pantalón, o pano, os zapatos, etc. E o ia amontonando no colo dunha moza. E despois diso, no medio, bueno, cando estaba xogando eso, metíase un dedal entre as prendas e se iba pasando as prendas de man a man, mentre se cantaba. E cando remataba a canción, que tivese na súa prenda, ou na prenda que lle tocaba ao dedal, pois recibía un castigo elixido pola moza encargada de poñelos. Isto de transmisión oral, o sea, a idea deste xogo. Que sí que é certo que hai autores que foron... Por exemplo, creo que fora o do Abellón, o tema do ritual este do Abellón, que o recollera Alfredo Brañas a finais do 19, e eso, pero moito deso é de tradición de cada lugar, de que probablemente da Ría de Arousa ao interior dos Ancares, pois cambie moito. Claro, é que dixestes como un montón de cousas que me parecen super interesantes. Eu sí que aquí quero destacar que, por exemplo, nós na Galiza penso que temos unha falta moi grande, porque hai xente que investigou aquí sobre
ritos alrededor da morte, como Rafael Quintía, que está o seu traballo é maravilloso, e de feito, incluso, se queredes mesmo no YouTube, hai un canal que é Ab Origine, que hai un monte de entrevistas onde podedes escoitar como fala e penso que dá información super interesante. Pero, por exemplo, non temos un proxecto como si que teñen na Irlanda, que estaban vendo que se estaba perdendo todo este coñecemento pois máis tradicional, oral, que non estaba registrado en ningún sitio, e o que fixeron foi comisións de xente que foi recollendo pois ese folclore, e aparte tamén fixeron un proxecto chulísimo que era que lle encargaban as crianzas nas escolas que escribisen as tradicións que as súas familias recordaban, que lles preguntasen sobre certas cousas. Todos eses escritos desas crianzas están digitalizados nunha páxina que é a National Folklore Collection, que se escribides duchas.ie, en irlandés les de dujas, basicamente podedes acceder a todos eses escritos de todas esas crianzas, que obviamente non é como o máis científico recoller a través de crianzas o que lle di a súa familia preguntando por cousas concretas, pero sí que permitiu que moitos coñecementos fosen almacenados de xeito masivo doutro xeito que de outro xeito non poderían ser almacenados. Algo que dicías ti, Laura, parecíame super interesante, que é isto do tabú, porque eu penso que antes, na sociedade galega, non había tanto un tabú alrededor da morte como temos hoxe, porque antes había o concepto, e isto é algo do que fala moito Quintía, que era o concepto da boa morte. E esa boa morte era unha idea de que ti puideses morrer deixando todo fechado. É dicir, con todo arranxado, pois onde te ías soterrar, todo, non deixando ningunha débeda, non deixando ningún conflicto aberto, como unha morte planificada. Hoxe, se preguntamos, mesmo polo chat, ou a calquera persoa lle preguntas se puideses morrer, como quererías morrer, a maior parte de xente di, pois querería morrer en soidade, sen enterarme, un día sen máis. É como algo do que non se fala moito. Vivimos moi de costas a morte. Entón, iso tamén, eu penso, isto xa é máis opinión, que chega a ser problemático, porque ao final vemos todos estes rituais, ás veces, cunha ollada un pouco prexuizosa de pois isto que non é científico, isto que son lendas, isto que é unha escenificación que non sirve para nada, pero realmente estes rituais servían para permitir a dó, servían para xestionar todo iso un pouco en comunidade. O que dicíades pareceme super importante porque que agora temos unha concepción moito máis individual da morte, e hai moitos procesos que se están perdendo, e tampouco me gusta falar dos velorios como algo en pasado, porque sí que é certo que algo que non está tan pasado como pensamos, pero sí que é certo que agora, pois, por exemplo, o lugar da morte pasou de ser moitas veces na casa a ser nun hospital. Tamén cambiou o lugar do velorio. Claro, da casa ao tanatorio. Tanatorio non va, pero que a experiencia do tanatorio é impagable, me refiero. Que a augardente, o sea, comparar a augardente e o que che poña de comer con ir ao tanatorio, que tes que ir, que obviamente é un momento de duelo e cada duelo é un mundo, pero wow, sí que claro, cambiou, pero que sí que tivo que cambiar. Nos propios tanatorios ten que haber unha separación, ata onde eu sei, tampouco sei moito de legislación, pero ata onde eu sei ten que haber unha separación, aínda que ás veces sexa de cristal, entre o corpo e o resto da comunidade. É unha separación que no pasado, ou se cadra non no pasado, senón nas comunidades rurais ou en lugares que manteñen máis a nosa tradición, non é unha separación que consideraríamos normal dentro da nosa cultura. E aparte, é un pouco pasar dun modelo de autoxestionar a dó a un modelo privatizado, porque dependemos moitas veces de empresas funerarias que nos fan todo, que entendemos a morte como algo afastado, algo que pois temos que levar na intimidade, privado. E a mí me parece problemático por todas esas ferramentas que tiñamos na nosa cultura que se están a perder. Sí, neste sentido, e tamén un pouco relacionado co que dicías das entrevistas aos nenos e todo, eu xusto o mes pasado lime un libro, a verdade non pensando neste programa, porque nin me lembraba, pero me cadrou moi ben,
que se chama As despedidas de Cecilia Santomé, está editado por Xerais, creo. E justamente o que contan son, creo que son 24 horas dun velorio no rural. E me pareceu moi interesante porque, como dis, ainda que non é algo supercientífico nin nada así, sí que me parece unha maneira de deixar registrado moitos dos rituais que pasaban. Eu, polo menos, cando lín, pois sí que me parecía moi interesante porque vía moitas destas cousas das que estamos falando. E, ademais, outra cousa é que, claro, o que comentabas antes, no? Que ti, ao mellor, nos preguntas a nos, ou a calquer persona da nosa idade un pouco máis maior, e como quita, ou a veces aos nosos pais, quita que eso non ni falalo, nin tal, e falas con unha persona de 90 anos, bueno, de mortalla, quero que me poñan isto, quero ir vestida con isto, tal, oye, mira, hai que mirar, eu quero cada leito desta madeira, quero estar aquí, quero que me vexan esta persona, fala con fulanito e con menganito. A mellor se ponse, colle un catarro e, bueno, hai que ir chamando a tal persoa que está na Argentina e que vou ir lavando o traxe, non sei que, porque claro, ese outro percal, outra diferenciación de clases tamén, non? A persona que era pobre antes, pois a mellor só se tapaba, se cubría cunha sábana e a persoa que era tal, pois incluso se compraba un traxe para, ou se facía un traxe para a ocasión e demais. Claro. Nos agora é como... No pasado... Queimame, tírame ao océano Atlántico. Queimame, entérrame tras dun árbol. Como a xunta de Isaprux, vale? Outro día, eu estaba lendo... Isto sí que non tiña pensado sacarlo, pero me acabas de lembrar. Outro día, vin que en Alemanha eu estaba lendo un libro sobre un garda forestal, que realmente nada que ver con isto, pero estaba falando de que... tiñan como un montón de problemas para protexer bosques autóctonos porque pasa un pouco o que acontece aquí co eucalipto. Que ali non é eucalipto, pero non me lembro agora de que especie era. Pero, bueno, pasa un pouco mesmo. Entón, este señor escoitou que había xente que, baixo toda esta mística de conectar coa natureza, non sei que, pedía que enterraran debaixo dunha árbore. Entón, dixo, isto me parece unha ideaza. Entón, hai bosques en Alemanha onde están enterrando a xente debaixo de árbores autóctonas porque, como hai moitísimo tabú coa morte e hai, bueno, como toda esta idea de que non se poden molestar os mortos, é unha maneira de que esas árbores non estean taladas. E me parece unha tremenda idea. Guau. Mellor que se tiren o mar. Sí, a mí Deixo me parece... por se alguén quere pedirse un carballo. Ademais, se non tes moi claro como queres morrer, sempre podes pedir unha congelación de tempo e irte a Svalbard, porque polo que eu sei, en Svalbard está prohibido morrer. Entón, claro, se o Estado Soberano de Noruega diche disculpe, aquí non se pode morir, claro, ti que faz? Pois esperas. Entón, aí, pois, dalle as túas voltas e se di, bueno, pois espero para morrer un pouco. Unha pequena reflexión, porque, ademais, falamos, creo que falamos do ben que se pode pasar nun velorio e tamén do cutre e dantesco que pode ser un tanatorio. A pesar de que hai igrexa nas dúas partes, ata que punto a igrexa, e a igrexa católica especialmente, e o seu concepto da penitencia, da vida despois da morte e demais, nos fixo culpables. E nos fai sentir culpables á hora de vivir unha morte e vivir un duelo. Un do que ten que ser de esta maneira e teste que sentir así. Non, pasamos dun rito que se celebra esa entrada nunha nova fase dun proceso no que ven xente cercana a misas no que, aí isto literal, porque supoño que a todos nos pasaría nunha misa de funeral ou de tanatorio no que un cura que está recibindo os cartos fala dunha persona que probablemente nin coñece e ademais no seu discurso, na súa misa, intenta facerche o máis culpable posible. Entonces, que tanto hai desto? Claro, antes de responder ao da igrexa, si facer algún apuntamento sobre o que dixestes, que me parece super interesante o da diferenza de clase a hora de morrer, porque tamén é certo que en algunhas zonas da Galiza no pasado cando unha persoa morría se entendía tanto como un evento comunitario que chegaba a ver como mancomunidade a ese nivel, quero dicer, de ser un gasto xestionado entre todos. Sobre o dos novos ritos tamén me parece un pouco
ás veces problemático polo feito de tes aquí un rito que se está perdendo e o único que faz é coller ese rito específico de outra cultura, facer algunha cousa que é vista como estrambótica, se en realidade cuidar de ritos que xa tes no teu propio lugar de onde és. Sobre o da igrexa, tamén me parece superinteresante e superimportante que o poñamos sobre a mesa, porque ao final falamos ao principio de que se están perdendo os ritos, pero tampouco falamos moito de por qué, máis alén do pois, capitalismo de sempre, individualismo, estas cousas, globalización, pero tamén unha grande parte dese problema de que se perdan os velorios, polo menos na Irlanda eu sí que teño lido investigación sobre isto, na Galiza tería que investigar máis, pero sendo situacións semellantes entendo que tamén será pois semellante e pola miña experiencia pois tamén vexo que é semellante. A igrexa ve este tipo de rituais feitos desde a propia comunidade como un desafío ao seu propio poder. É dicir, os ritos como a morte, o nacemento, os ritos alrededor da morte, ritos alrededor do nacemento, son ritos moi importantes para unha comunidade para os que a Igrexa Católica pois intenta tamén poñer os seus propios ritos, desde o bautismo, o paso a idade adulta pode ser un pouco a comunión, a confirmación, despois na morte temos pois os funerais, todo isto é un pouco de control sobre os procesos dos grupos humanos, un pouco pois ter axencia nesa comunidade, porque ao final se ti controlas estes procesos, pois controlas un pouco o fluxo da comunidade, como esa comunidade se relaciona, tes poder sobre esa comunidade. E desde sempre, pois, os velorios foron un pouco, velorios tradicionais irlandeses, por exemplo, foron un pouco un desafío a ese poder. Dentro do velorio tradicional irlandés había momentos en que se facían misas falsas. Xente que non era cura, pois facía como que era cura e facía un pouco unha escenificación medio cómica desa misa. É un pouco un desafío a ese poder, porque hai unha teoría que a mí me gusta moito, que é a teoría dos ritos de pasaxe, que fala moito Van Gennep dela, se alguén quere despois podo pasarlle bibliografía disto, pero basicamente os ritos de pasaxe, desde os velorios ata outras cuestións, son momentos onde estamos, o que dicíamos antes, nun período liminal, que non está nin nun momento nin no outro, que está un pouco no medio, que está o tempo pausado aí. Para estar ese tempo pausado, hai unha serie de características que pasan cando ese tempo está pausado. E unha desas características é o caos. É o caos, o carnavalesco, é un pouco esa alteración dos roles sociais ou ese... Claro, esa ruptura da orde. Entón, a igrexa que quere manter unha certa orde non lle interesa que se rompa esa orde e non lle interesa que o pobo autoxestione como se rompa esa orde. Entón, penso que a igrexa aí tivo un papel fundamental. En Irlanda está documentado como pois condenou moitas veces eses velorios tradicionais, perseguiunos, pois non é algo que interese, porque ao final pois intenta ter o control sobre eses procesos tamén. Por eso tampouco lles gusta moito certo entroido, supoño. A parte da moza. Claro. Vou facer unha pregunta un pouco para romper o xeo, vale? A mí encantame os dilemas. Entón, xa que estamos falando da morte, vou plantexar un dilema, podelo pensar un pouco, e ten que ver moito tamén co memento mori, algo que a veces en casa plantexamos moitas veces con dilemas estúpidos, pero hoxe vou vos traer unha pregunta moi especial, que é: que preferiríades? Morrer dentro de 2 anos devorados por unha balea azul mentres buceades polo Pacífico, concretamente o Pacífico, tremendamente específico, ou morrer aos 93 anos tropezando na beirarrúa da lado da túa casa e dando ca cabeza no chan. Pois mira, eu o teño bastante claro. O sea, por preferida parte, prefiro morrer con 93 anos. O sea, me gustaría máis, pero é que ademais creo que é máis probable, porque
Me pasou. Claro, hai es que un estou par de anos- planteando algo que ao mellor ti non queres facer, que é verte entre baleas azuis aí, rollo... No, me parece puto moi miedo. lindo, pero quero dicir, eu penso ir ao Pacífico e me parece menos probable que eu me tropece camiñando pola rúa, porque hai 2 anos eu estaba tranquilamente indo ao centro de saúde a recoller unha analítica de sangue e aparte deso tiveron que facerme unhas curas porque me tropecei e me caín e me abrín a perna de camiño. Non vale adiantar, será os 93, vale. Entón, as claro, cousas- pues, igual que me abro a perna, me podo abrir a cabeza, eu que sei. Né? Eu nestas preguntas de que preferirías sempre son igual que a miña nai que non teño ni idea de que responder. Todo depende, quero dicer, como chego a esa morte? Quen está ao meu redor? Quen non está? Depende. Se cadra me compensa máis. Claro, que a morte ideal ou a morte non ideal, vale? Pero a morte que eu plantexo como moi complicada vai ser sempre a idílica, é dicir, rodeado de seres queridos, nun entorno fantástico, facendo o que máis che gusta. Podemos cambiar o da balea azul, non é o que sei o que quera eu, pero por algo que che entusiasme, que estés, como cando tes esta sensación que dis, buah, isto é tan perfecto que podería morrer ahora, pois efectivamente, que pase eso, pois dentro de 10 anos, ou morrer con achaques e estando só e triste aos 90 anos. Non sei, porque que pasou polo medio? Esa é a cuestión. É o dilema. Non vas conseguir Claro. unha resposta. Vale. Deixa de intentar. Bueno, pois entón vou facer un pequeno inciso para recordar ao noso fantástico administrador que di que está buscando na escaleta esta pregunta, que este programa é pura magia, pura salsa e pura improvisación. O sea, que esa pregunta, por supuesto, que non está na escaleta, como moitas das cousas que vai haber, pero de tempo imos ben. De tempo imos ben. Bueno, por sair un pouco da Galiza, porque está, creo que falamos bastante dos velorios, temos aí, como chamaban, o aire do morto, igual temos un pouco o aire do morto, entón o que imos facer é levantar un pouco o vuelo e pensar noutros lugares, vale? Vamos pensar, non sei se a vos gusta, a mí me gusta visitar cemiterios, cal é o cemiterio máis especial no que estivestes na vosa vida, se está na Galiza tamén nos vale, eu tamén visitei algún chulo, e vamos ver un pouco deles. Tamén teño resposta para eso. Porque aparte vai aparecer nun próximo vídeo de Pinga. ¡Ulala! Pero isto tampouco estaba preparado. Non sei, supoño que non é o cemiterio máis lindo no que eu estiven, pero así, co que máis conectei foi o de Prado de Repouso, do Porto, porque, bueno, eu fun ali a propósito a buscar unha tumba concreta, eso está no vídeo de Pingando, así que tedes que esperar a que vos conte toda a historia, porque a parte é moi longa, entón tampouco quero ocupar moitísimo tempo. Pero, bueno, eu ia buscando unha tumba concreta, que ademais a historia me parece, bueno, para darlle unhas voltas, claro, o rollo era que eu non sabía onde estaba e o cemiterio é super grande. E aparte... Pero non será o de Agramonte, ou é outro? Non, é Prado de Repouso. Ah, vale. A ver, supoño que Porto ten un montón de cemiterios. Pode ser. E que a mí o grande eu pensaba que era o de Agramonte. Bueno, vale, pois pues igual non é tan grande, pero é grande igual. Gana el mío! Bueno, a cousa é que ademais, o sea, sí que se vía moito ese contraste entre clases, porque había mausoleos espectaculares de longo, pois tumbas que ademais estaban super descoidadas, pero ademais unha cousa que sí que me chamou moito a atención, porque claro, eu teño super claro que non quero que me enterren, pero é que nunca vira tumbas así, entón, pois, como que dixen, igual, como que me empezou a cuestionar. A ver si darlle un pouco de estilo aí a la muerte. Había unhas tumbas super bonitas que tiñan como, o sea, estaba a lápida, tiña unha árbore por detrás que se enredaba pola lápida, era como unha árbore, o sea, co tronco medrando arredor da tumba. E me pareceu super bonita. E había como 3 ou 4 así, o sea, que eu nunca as vira, só as vin nese cemiterio,
igual os hai en máis, pero tampouco é que todo o turismo que eu faga xe en cemiterios. Entón, como que a primeira vez que as vin foi aí e me gustou moitísimo. Oh, interesante. Terei que ir ver. Né? Pois eu... a verdade é que hai un que non estiven, pero que me parece como super curioso, que estaba comprobando agora a localización, por iso me vistes pasar con un móvil por diante para non meter a zoca, que é en Romanía, que é un cemiterio que lle chaman o cemiterio feliz, porque é un cemiterio que é super curioso, que basicamente é como un cemiterio que está cheo de cores, quero dicir, é moi diferente do que temos na nosa cabeza como idea de cemiterio. Basicamente, todos os epitafios son como super poéticos, destacando cousas da vida das persoas que están aí soterradas. A min gustaríame visitalo. Despois, en cemiterios que eu visitei que me parecen curiosos ou que me interesaron ou así, gustoume moito visitar o cemiterio onde está Marx, en Londres, porque é un cemiterio enorme. Para ir aí a tumba de Marx. Realmente, dependendo da zona. A zona de Marx, sí, pero outras zonas non tens que pagar. Claro, non, hai zonas do tal, pero a zona de Marx tens que pagar, non sei se son 2 libras ou unha cousa así. Pero porque ti cando morres, o sea, é a idea, el xa está feliz, porque ti cando morres te vas a un lugar que o que che di a iglesia, que é un lugar que non ten clases, que non ten dinero e que non ten estado. Acá socialismo, comunismo. Entonces, él está feliz, aunque tú tengas que pagar 2 libras por entrar a su cementerio. A ver, nas fotos hei de dicir que tamén é para, en teoría, para manter o cemiterio e tamén para que non se masifique, porque ao final nese cemiterio tamén hai moita xente soterrada que, pois, hai familiares visitando e se cadra non é moi guai que estexa cheo de xente turista. Pero... por ir tamén a algún cemiterio aquí próximo, a min gústame o cemiterio de Mourente, en Pontevedra, porque ten así algunha cousa curiosa tamén. Quero dicir, todos os cemiterios teñen algunha cousa que... algunha curiosidade, pero este en concreto, por exemplo, tive a oportunidade de ir unha visita guiada que fixo polo Correo do Vento. Se volven sacar, está de pendentes porque é super guai, que fan visitas, pois... neste caso era de persoas escritoras e poesía no cemiterio de Mourente, e hai cousas como super curiosas, pero así por destacar algunha, creo que era no de Mourente, que teñen unha parte concreta do cemiterio dedicada a partes do corpo. Entón, a ti se che amputan un brazo, por exemplo, podes leválo ali para que o soterren e podes ir visitarte a ti mesmo o cemiterio. Entón, pareceme como super guai ese concepto e ao mesmo tempo super triste, porque eu opereime de mastectomía e as miñas tetas non foron a ese cemiterio porque eu non sabía da existencia disto, non sabía que se podía facer isto. ¡Oli! ¡Qué mal! Entereime despois. ¡Qué mal! Podes levar como, o sea, claro, quero dicir, se te amputan unha falange, tamén poderías levar, aínda que xa un trociño super minúsculo. Eu eso mandaría a fosa común, e ya está. ¿Cómo vas a mandar a fosa? Non hai que gastar os cuartos nunha falange. Gástase si tens que levar unha man, si tens que levar, decir, a cabeza, pero sin cabeza non faz nada tampouco. Pero sí que é certo que a nivel Galiza, eu ainda non o lin, pero hai un libro que acaba de sair que me parece super interesante, que se chama, se non lembro mal, As horas son mortas, que de unha pedreira, é como unha guía por cemiterios de Galiza con datos curiosos así de diversos cemiterios. Entón, eu teñolle moitas ganas, aínda non podo dicir se está moi ben ou moi mal porque non o lin, mas está aí en libros pendentes. Lo necesitamos. Vou anotar, logo se me olvida. Vale. Eu teño bastantes cemiterios visitados, bastantes favoritos, pero bueno, vou falar rapidamente dun, despois imos cunha sorpresiña para ir avanzando na escaleta. Bueno, gústame o cemiterio de Eyüp, na de Pirloti, en Estambul, gústame o cemiterio de Agramonte, en Oporto, gústame, non sei, visitei sitios moi chulos, pero teño que dicir que un que me chamou a atención é o cemiterio de Lublin, que vamos ver agora unhas imaxes del, que está en Polonia,
no leste. Lublin é unha cidade ao leste, a unha escasa unha hora de Polonia, e chamoume moito a atención porque, como sabedes, en Polonia había ou hubo sempre moita, bueno, sempre non, pero digamos que diversidade religiosa, ideolóxica e demais, e é moi curioso ese cemiterio, porque ao estar cerca da fronteira, estaba antes moito máis cerca do que é Rusia e toda esa zona de influencia, hai unha zona dedicada aos cristiáns, bueno, aos católicos principalmente, unha zona dedicada aos xudeus, e tamén hai unha zona que é moi curiosa, que está dedicada ás persoas ou soldados da Unión Soviética que morreron cando liberaron a cidade. Son tumbas moi soviéticas, creo que se pode utilizar ese adxetivo, porque son tumbas moi austeras, que pouco menos que teñen o nome, e despois no medio teñen un gran como unha estatua, unha escultura dun casco militar. O sea, tes un contraste, ti das un paseiño polo cemiterio e da que te perdes tes un mausoleo, despois tes as cruces católicas máis antiguas, despois tes as tumbas xudeas. Entonces, é un cemiterio que, aparte en inverno, nevado e tal, que é unha pasada tamén por eso, pola variedade de poder ver todo eso, porque, por exemplo, no de Yuc, no de Pierlotti, son tumbas musulmanas e digamos que é máis homoxéneo. Pero vamos, que hai sitios aí para aprender un montón, porque tamén se aprende un montón. Bueno, esta é unha imaxe. Esta é a parte soviética. Vedes, son tumbas moito máis austeras, e aí o mastodonte de cemento, como lle gustaba o cemento tamén aos soviéticos, e era un pouco así, era moi interesante. Un pouco en relación con isto, un apunte mínimo, que creo que está moi guai recomendar tamén o vídeo de Ter de arquitectura dos cemiterios, porque é un vídeo super interesante, de feito creo que é un dos meus vídeos favoritos de Ter, sobre como se distribúen e se organizan os cemiterios segundo a concepción que teña a sociedade. E xa está, podes continuar. No, o problema de se non continúa con vos, porque ademais vos teño aquí, bueno, hoxe volve unha sección que é para poñervos a proba, para que aquí a xente que non sabe, non ten ni idea, quede mal, porque é o que vimos aquí, a facer sentir mal a xente, e a xente do chat non vale mirar en Google, nin en ChatGPT, nin absolutamente nada, porque sei que vos encanta moito Google, así que tede cuidado. Imos responder a un quiz, Valuro, vale? Wow. Que vos parece? Un quiz sobre a morte. Pequeno disclaimer, non é tan complicado, vale? Podese fallar unha, podese fallar dúas... Non digas iso que despois queda mal. Como se houvese unha penalización por suspender. Porque ademais o premio é non morrer. Vale? Perfecto. Por si alguén contaba con salir vivo hoxe de aquí, tedes que acertar o quiz, vale? Vale. Entonces, que sabes da morte? Vale? Vamos a ir plantexando preguntas de diferentes tipos. Que entre a primeira pregunta, por favor. Pregunta número 1. Que é o que temos na imaxe? Unha escultura de Mondrian? Eu isto sei. Bueno, pues entonces ya no juegas, porque te has adelantado. No, unha escultura de Mondrian. B. Un cemiterio. Pode ser un cemiterio. Sabe Dios onde está este cemiterio, si é un cemiterio, porque válgame el señor, poñer estes colores. C. Pode ser un xogo, algún tipo de xogo, un museo interactivo. Ou de un centro médico do Sergas. E non pode ser Elmer convertido, o elefante dos contos infantís convertido en unha construcción. Uau, esa é a resposta oculta, Claro, teño un mini punto máis por iso. Mini punto por Elmer. A mí me encantaría que fose un centro médico. A mí tamén. Xa, a verdade é que sí. A verdade. Pero é un cemiterio. É un cemiterio, non? Marcamos a teño que, dado o tema do... Ai, aquí pode haber engañizas ou non, Teño que dicir que eu dixen seino porque
intúo que sería a resposta correcta, pero este quiz preparou no Sergio. O sea, eu realmente non o sei. O sea, Claro, que tampouco te Laura deixes está levar aquí. polo meu criterio. A ver, Eu- parecen nichos. É que non vexo se hai cruces ou algún símbolo dentro, pero sí que parece que hai flores. Entón eu Vale. entendo que se hai flores e hai como algunha plaquiña con nomes, realmente será un... E se é un cemiterio, onde diríades que está? É que eu estaba pensando, porque eu estou bastante segura de que sabía onde estaba, pero xa non sei. En Galiza, seguro que está en Galiza. Pero, Sí, o sea, está na no, Galiza, no. eu diría Costa da Morte. Vale, Costa da Morte. Pero non sei Non sei. afinar máis. Dumbría, están dicindo aí Dumbría. Dumbría, estará en Dumbría. Te vas fiar. Resolvemos. Si nos vamos a fiar do chat. Claro. Non me fiaría. Pois Dumbría, efectivamente, é o cemiterio das Cores en Dumbría, Costa da Morte, un lugar moi especial, porque si tienes un concello da Costa da Morte e ao mellor non podes competir tanto porque non tes un cemiterio dos ingleses, non tes un Cabo Vilán, non tes un Punta Nariga, pois ao mellor dis, bueno, pois vou poñer o meu cemiterio de Cores e así vos vapuleo a todos. E, efectivamente, eso é o que fixo Dumbría e montou o cemiterio das Cores, que podedes visitar cando vos praza. Me parece espectacular. Siguiente pregunta. Anotado. Chan, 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 chan. Pregunta número 2. A ver si podemos aí. Vale. De quen é este enterro multitudinario? A. De Paco. C. Por que vou a C? Está mal planteado. Non está para... B. Do auténtico e inigualable Castelao. C. De Rosalía. Inserte a Rosalía que lle plazca. Ou de a música. Chiste boomer, non podría faltar, ok? XD. A ver, que non vexo nada. Ampliemos. Eu penso que de Castelao. Temos un Castelao. Sí. Así non che deixo ler o chat, que estás facendo trampas. É verdad, claro, non estou lendo o chat. No, Fran, si podes non destaques. Ala, vai. No, ia dicir Castelao, o sea, realmente, como que pola xente non, pero polo lugar, porque... Que lugar dirías que é? Non vou dicir. Saquemos clips, hai que equivocarse. No. Queremos clips, por favor. Temos que crecer un pouco aí con clips raros. Moi bien, pois imos resolver tarde. Imos resolver. Efectivamente, é o 28 de xuño de 1984 cando os restos de Castelao chegan a Compostela. Vale. E que aparte foi controversial. Foi controversial, efectivamente. Claro, foi porque controversial, Castelao... polémica. Chegou despois do Lendakari e despois de Luis Companys Sí, un pouco tarde chegou, a verdade. Ata onde eu lembro, que tampouco é que eu saiba moito, pero creo que nos xornais sí que había como esta norma de que o sea, como que se podía mencionar que foi o que fixera, pero tamén deixando claro que a súa postura política era equivocada. Sí, non se E por eso falaba, se murió. claro, non se falaba do seu papel no Claro. Parlamento, non se falaba da súa vertente política, da súa vertente da retranca política que utilizaba, simplemente era un bo caricaturista e un escritor do montón para o réxime post-Paco, que aínda tiña parte de censura, efectivamente. Claro, Fantástico. pero iso foi tamén, sobre todo, cando morreu, que non se podía falar del. Sí, foi cando morreu, Isto de cando volveu, houve moita polémica polo feito de que el dixera que non quería volver ata que, non sei como era exactamente a frase, pero ata que a Galiza fose libre. Entón, hai xente que di que, non, agora que xa non está o franquismo, que xa temos unha transición perfectamente feita, xa pode volver Castelao. Pero tamén, pois, bueno, hai diferentes interpretacións sobre a Galiza La libre. transición, dedicaremos un valor a la transición. Eso es moi viejuno, E me chamades a min para a morte, non para a transición. Fatal. O sea, Fatal. sería moi valuro eso, Sí, o que ia dicir é que ata onde eu sei, Rosalía tamén dixo que quería quedar no cemiterio de Padrón e non está aí tampouco. Pero, O sea, quero dicir, estamos aquí
pues movendo cousas que igual non deberían moverse. Se a morte ao final chega a todo o mundo e mira, efectivamente. Por iso as letras Está galegas. por unha val que se veña a Rosmar Castelao, eu firmo. Pareceme bo xeito de morrer dentro dun par de anos, por certo. Imos coa pregunta número 3. A que evento social galego pertence esta fotografía, fantástica fotografía, por certo, do ano 1917? Pode que sexa un matrimonio, caras de felicidade, por supuesto. B, un enterro, un enterramento. C, unha comunión. Ou D, a asinatura dun tratado internacional. Algún en concreto? Todos? Todos os que asinou Galiza en 1917 entre un home e unha muller. Eu vou tirar porque neste quiz están sendo todas a letra B. Entón, e aparte ten moito que ver con morte, entón vou tirar un enterro. Vale? Pois... vou dicir matrimonio por... Por levar a contraria. Exactamente, que non me saía a palabra. Pois resolvamos esta incógnita. Efectivamente, un matrimonio, un fermoso enlace entre Mariano e Lucrecia en Vilalba en 1917, unha foto do Arquivo Digital de Galiza. Porque, como sabedes, antiguamente, e a mellor non tan antiguamente, as mulleres na Galiza, pois, tamén casaban vestidas de negro. Entonces, era un pouco para a pregunta para enganar. Nin sequera reparara na roupa, só dixera porque estades poñendo todo B relacionado coa morte. Todo foi xogar coa túa mente desde o principio, para que poder sacar clip agora. Perfecto, pois despois deste fermoso enlace imos con unha seguinte pregunta que ao mellor non ten tanto que ver coa morte, pero dado que o anterior foi un matrimonio, pois vamos a meter aquí un pouco de fío conductor. En que ano foi o primeiro matrimonio homosexual na Galiza? A, en 1901, que sucedeu un matrimonio pois, moi coñecido. Busca. Non sei se o toparás. Aí. Sí. Sí? Sí. Aquí atópase. Non sei. En 1061, na Idade Media, non sei que ten que ver ese libro con nada do que estamos falando, no ano 2005, en plena época zetapera, ou en 1976, recién post-Paco. Que decides? Como me veñas con algunha cousa de que non lle chamaron matrimonio, que lle chamaron unión de non sei que ou algo así... Non sei. Que vas a respostar? Vas a deixar guiar? Voume deixar guiar por Carlos Callón. Por la ciencia e a verdad. Marcamos 1061. No 1061, Pedro Díaz e Munio Bandílaz. A primeira unión entre dous homes da península. Non sei se lle chamaron matrimonio, pero dame igual. Eu aquí con Carlos Callón a tope. Confiamos en Carlos Callón. No 1901 foron Elisa e Marcela, pero... Claro, é que... Vale, sí. É que o libro ainda non o lín. O teño na casa pendente. Eu tampouco. Pero me vou fiar... Vale, genial. Pois me vou fiar de Ney, que tampouco se leu as fontes. 1061. 1061 queremos darlle a razón polas seguintes cuestións. Resposta? Sí, efectivamente, Pedro Díaz e Muño Bandílaz asinaron co beneplácito do cura, porque hai un papel, e cando se asina un papel é un matrimonio, na parroquia de Santa María de Ordes, no que certificaban cousas moi lindas, vale? Que ían vivir xuntos, que se ían coidar, que ninguén entraría na súa casa sen o permiso do outro, e que cando un morrera, os seus bens pasarían a outro. Dereito de herencias e transmisións patrimoniales e todo isto. Me fai moi feliz. Está documentado, efectivamente, nese fantástico libro, que foi, bueno, digamos, conta esta, entre outras moitas historias, pero foi moi curioso de descubrir. E imos seguir coa pregunta final, que agora sí vai estar relacionada coa morte,
porque nos estamos indo de escaleta outra vez. A ver, siguiente. Tenémosla por aí. Perfecto. Pregunta final. Aquí hubo que ter atención, especialmente xente que chegou igual un pouco máis tarde ao stream, e é que é o abellón na tradición fúnebre galaica. A, o insecto que anda preto de Santa Compaña. B, un baile fúnebre. C, un toque de campás. Ou D, a forma coloquial de chamarlle ao cadaleito. Eu con isto Sí, no... gañei un concurso de responder historias no Instagram en Irlanda. Eso é un dato curioso. Porque na miña residencia organizaban como pequenas cousas para dinamizar as súas redes. Un día puxeron, como éramos xente moi internacional, que puxésemos supersticións ou cousas alrededor da morte das nosas culturas. Eu puxenlles este rito e deronme como o premio da superstición máis original ou do rito máis original, que o rito do abellón é un baile fúnebre, que é que en Vila Nova de Arousa, se non me lembro mal, fan as persoas que aínda están vivas, fan un círculo alrededor da persoa morta, xiran en círculos, facendo unha especie de danza, imitando o son dunha abella. En teoría, crese que a primeira persoa que deixe de facer ese son, ou que pare de estar no círculo, ou que de algún xeito rompa ese ritual, vai ser a seguinte en morrer. O seguinte na cola. Gústame. É como o xogo das cadeiras, pero en versión macabra. Sí. Gústame. Moi ben. Bueno, pois un completo éxito este quiz. Aí temos efectivamente o rito funerario, no que os familiares, pois, xa comentou, né? Absolutamente todo, non hai que lembralo, e efectivamente foi Alfredo Brañas quen o recolliu nun velorio no que el mesmo participou en Vilanova de Arousa. Moi bien. Que gusto traer a xente que sabe. Sí, me encanta, la verdad. Me gusta la ciencia. Estamos perdendo un pouco de anticiencia aquí, un pouco de tal, todo é demasiado correcto, non sei. Bueno, pois, dado que me gusta que rajamos un pouco e ainda que estamos pasando un pouquiño de tempo, despois deste quiz, efectivamente, deste quiz tan interesante chega a sección máis impopular do TikTok en galego. Ademais, hoxe, con unha temática que igual pois me busca a morte a min. Olla de aí, porque ten tela. Hoxe, opinións impopulares. En opinións impopulares, sendo galego, e ollo con esta, gústame os madrileños. Sí, que pasa? Que porque na súa mente Madrid es España e todo es España e Madrid es todo e entonces Galicia es de Madrid, non merecen ter un sitio para veranear e que ese sitio sexa o piso no que ti estabas alugado durante o inverno e que agora é un Airbnb. Porque claro, cando ti vas a Madrid, seguro que non te queixas de que está todo en español, non aparcas o teu coche no Manzanares e intentas adaptarte ao entorno que che rodea. E ademais son moi majos, é moito máis que o que quedan ali, que os que veñen en verán non se queixan de absolutamente nada, nin da néboa que lles impide ver a Torre de Hércules, nin do agresivas que son as gaivotas. Un 5 en TripAdvisor. E se a ti non che gustan os madrileños, pois proba cos de Vigo, a ver se tes máis sorte. ¡Viva Vigo! Para sempre me cago en ta. E como quero correr un tupido velo sobre esta opinión, que en realidad é o que todos pensamos aquí, non quero pensar demasiado en si o veraneo será a morte da Galiza, se existe un turismo responsable, ou, de ser así, onde está agochado. Quero pasar directamente, xa para ir remontando con este programa, coa pregunta que che vai poñer no punto de mira, que tens que confesar aquí, diante de todas estas valures, que cousa odias sendo galegue que poda ser impopular? Xa adiantei un pouco antes, pero é o celtismo. Ten sentido, porque sempre se leva todo a xente celta e realmente temos moi poucas certezas históricas ao redor do que eran os celtas e, aparte, hai unha idea un pouco extraña alredor do celtismo. Quero dicir, sí, temos cousas en común con outras culturas que teñen pois linguas célticas, por exemplo, pero tamén temos cousas en común con culturas, por exemplo, de África. Non estamos relacionándonos tanto con África.
Aparte, ese celtismo moitas veces ven para darnos unha visión super exótica da Galiza, como Galiza, maxia, celtas. É un discurso que mesmo chega a entrar dentro da xente que se queixa pois disto de Galiza meiga, meigallos, borriña, esa visión estereotípica, pero que está moi dentro de moita xente que ten unha visión crítica, pero que ás veces se coa por aí un pouco de magufada, cousa non 100% correcta históricamente. Con isto non quero dicir que a xente celta non existise, senón que temos poucas certezas históricas, hai que ser máis críticas, e cada vez que escoito algo coa palabra celta, poñer as gafas do método científico cartesiano. sí, Me parece bien. pume un pouco nervioso, pero bueno. Pode ser que haxa, e xa para alimentar un pouco máis a polémica, algo de racismo agochado, non digo neso, pero como que a vinculación con simboloxía, con ancestralidade e tal, pode ter un poquito de cheiro un poquinho de cheiro a racismo. Sí, a ver, que é o que está dicindo por aquí algunha xente de que dentro do concepto celta non hai consenso académico, porque a xente de historia lle chama celta unha cousa, a xente de lingüística lle chama celta outra cousa, diferentes disciplinas están como sempre loitando, pero que aparte hai como sempre esta idea de intentar relacionarnos con xente branca e de ter un concepto da Europa branca e desta xente moi branca de pelo vermello ou loiro, que dá un pouco de medo. Incluso dentro das culturas celtas, pois culturas celtas que consideramos celtas, pois ás veces hai tendencias de pois celtismo que van moi próximas ao nazismo, e ao final o celtismo é un xeito de construir unha identidade cultural de certos povos para... romanticismo, ¿no? Claro, para mostrarlos como superiores, como mira que guai somos aquí, que ás veces chegan a ser pois un pouco extraños. De feito, por non poñer exemplos aquí de como Eduardo Pondal e outra xente pois era moi próxima a xente celta, a xente que se cadra non nos gusta tanto, na Bretaña francesa chegaron a colaborar co réxime nazi. Tiñan moitas movidas de pois xente celta, se cadra era unha raza aria, e temos que ter cuidado con esos moi tradicionales, era unha sociedade moi conservadora. Tamén. Así que nada, xa sabedes, celtistas do Celta de Vigo, entregade as armas e pedide perdón ás víctimas, vale? Dío aquí, que quede claro. Pouco máis queda que dicir. Imos de tempo, como sempre, pero sempre que nos imos de tempo por boas razóns. Efectivamente. Así que pouco máis nos queda que agradecerche, Nel, por arrojar esta gran cantidade de luz sobre este tema tan escuro, e tamén esperamos que o pasaras ben, pasáchelo ben, un cacho entretido. A ver, ya estás preguntando aquí en directo que en plan di que sí. Claro, que no fatal. Sairá toda a verdade. Un pouco de coacción. Claro que coacción, pero es que eu coacciono aquí e despois xa por privado xa me pode decir, pois isto foi unha experiencia traumática, non quero volver a falar con vos. Sairá toda a verdade no próximo podcast dun Te con Net, tedes que escoitalo para sabelo. Criticarei todas as cousas que me fixeron facer Valuria. Con tono de equipo de investigación. Me parece bien. Bueno, pois iso, que moitísimas grazas por acompañarnos hoxe. Encántanos chegar ao cuarto programa e ter xa convidados tan guais. E nada, as persoas que estivestes aquí, moitísimas grazas por pasarvos, por estar tan activos no chat, por dar a vosa opinión. Moitísimas grazas a Fran por estar aí atrás das máquinas, moitísimas grazas a Laura tamén, moitísimas grazas a min, autoamor para todos. E nada, esperamos vos no seguinte Valuria, que non imos desvelar cando vai ser, tamén será unha temática guai. E dito isto, pois convidamos vos a seguirnos en todas as redes sociais, nas redes sociais de Obradoiro Dixital Galego tamén, e a suscribirvos a un Te con Net e a escoitar, que é un podcast moi guai. Sí, é o único que vou engadir agora que dicías o do próximo programa,
non vai ser a semana que ven, non vos Non acostumedes estamos a tan a isto, tope, vale? pero tampouco vai ser dentro de 2 meses. Nin de 2 anos. Porque estaremos Efectivamente. mortos porque iremos ao Pacífico a nadar con baleas. Bueno, eso... Correcto. Moi ben. Se alguén Non vou dar morre nada por feito. dentro de 2 anos no Pacífico coas baleas e todo iso, hai que coller este clip para culpar a Sergio. Vale, eu vou poñer unha candea para evitar todo eso ahora mesmo, vale? E a tocar madeira que teño por aquí. Moi ben. Pois moitísimas grazas a todos por estar aquí. Boas noites e vémonos no seguinte. Adiós. Valuria, o fogar das renegadas.